Bueno, bons días. Continuamos coa segunda conferencia da mañá. Neste caso, con Pilar Barreiro Vilas, viguesa de nacemento e millorana de adopción, profesor de primaria, exercendo nestes momentos no Colexio de Educación Infantil e Primaria da Cruz de Camos en Nigrán. Estudou magisterio, licenciada en Xeografía e Historia. Participou como ponente en numerosos cursos de formación do profesorado do CEFORE, no que expuña as súas experiencias da práctica que levaba a cabo nas aulas. Do que hoxe nos vai a falar, que podemos ver hoxe na nosa aula de Cultura Ponte de Rosas, e da súa participación moi activamente na redacción e posta en práctica do traballo Os nomes da terra e os nomes do mar, un proxecto didáctico merecente dun premio de 10.000 euros na convocatoria Antonio Fraguas para este tipo de proxectos na modalidade primaria organizada, como todos sabemos, por Museo do Pobo. O antecedente deste proxecto, como seguramente nos comentará máis adiante, atopámoslo un par de anos antes neste mesmo Ceip da Cruz, nunha experiencia na que se reuniron os oficios tradicionais existentes ainda hoxe en día, dende oleiros a afiadores, pasando pola presenza do mundo mariño con embarcacións tradicionais. Este logrou reunir nun día a máis de 700 alumnos que puxeron en común as experiencias vividas con todos estes artesáns. Nel, como nos explicará agora, intentábase unha implicación maior do alumno co entorno, potenciando unha educación non só nas aulas, senón tamén con temas e ferramentas que foron recollidos nos programas escolares. Forma parte tamén da Xunta Rectora do IEN. Sen máis, deixemos con Pilar. Hola, moi bons días entón a todos e a todas. Bueno, como xa acaban de decir na presentación, sou a profe do Ceip da Cruz, un colexio de primaria situado en Camos, na parroquia do Concello de Nigrán, e participo neste curso de formación para falarvos do proxecto didáctico que Anxo acaba de dicir, os nomes da terra, os nomes do mar, que tedes por aí exposto a cartelería, que levamos a cabo no noso cole no curso 2005-2006 en relación a este tema que nos ocupa, a toponimia. Non veño, polo tanto, como experta da materia, ni moito menos, senón para contarnos a nosa experiencia pedagóxica que resultou moi positiva e interesante. Nesta diapositiva podedes ver unha vista parcial da parroquia de Camos e á dereita o barrio da Cruz, que dá nome ao noso cole. En primeiro lugar, vou vos contar como surdiu a idea do proxecto. Contábamos daquela cunha asociación de pais e nais moi participativa, con grandes doses de entusiasmo e moitas ideas, da que era presidente Xosé Luis Vilar, o que xa coñecedes como experto no tema da toponimia, que creo que vos deu unha charla sobre tal osanimia. Existía na nosa comunidade escolar un desexo de divulgar e poñer en valor o noso patrimonio natural e cultural. Así que, xa no 2004, ano no que se dedicou o Día das Letras Galegas a Xaquín Lorenzo, historiador e etnógrafo estudoso dos oficios, traballamos nun proxecto didáctico a nosa historia e os nosos oficios tradicionais, que resultou pois unha auténtica pasada. Vou vos ensinar unhas fotos do desenvolvemento do proxecto para que vexades que non estou exagerando. Este era o aspecto que presentábamos os pasillos do colexio, tiñamos unha exposición magnífica de rodas de afiar, exposición de carpinteiros, zapateiros, unha aula dedicada ao oficio dos oleiros e dos cavaqueiros, outra dedicada ao tecido e á cestería. Xa verades as embarcacións que tiñamos no patio do cole, toda a cartelería que fixemos relativa, e logo pois o que dixo tivemos pois sobre uns 60 artesáns pois no cole todo o día. Ben, no 2005, Xosé Luis Vilar, xunto con Roberto Rodríguez Álvarez, o que tamén coñecedes como experto en recollida de toponimia, remataban un precioso traballo de investigación sobre os nomes do mar, dende a área das Canas en Panxón ata Sancidos a Guarda. E ao mesmo tempo saiu a terceira convocatoria de premios da Fundación Antonio Fraguas para o desenvolvemento de proxectos didácticos. Entón, a Xosé Lois, que seguía sendo o presidente da AMPA do noso cole, ocorreuselle que a nosa comunidade escolar podía presentarse a este concurso un proxecto relacionado coa toponimia, e así lle propuxo a AMPA
o claustro e máis o consello escolar. Hai que dicir, para facer honra a verdade, que o claustro mostrouse algo reticente por dous motivos: pola enxente cantidade de traballo que implica un proxecto deste tipo, acabábamos de levar a cabo outro, e tamén por tratarse dun tema do que non tiñamos os suficientes coñecementos. Pese a todo, aceptamos presentarnos e resultou, como dixo Anxo, que o proxecto foi merecente do premio de 10.000 euros concedido polo Museo do Pobo Galego, así que había que poñerse máis á obra. A AMPA traballaría no proxecto como unha actividade extraescolar, efectuaría o traballo de recollida de toponimia na nosa localidade e o profesorado realizaría co alumnado o traballo didáctico correspondente. Xa metidos en fariña, o proxecto resultou do máis enriquecedor pola multitude de aspectos que se puderon traballar a partir dos nomes de lugar, dos topónimos, e ademais os nenos disfrutaron e aprenderon moitísimo. En primeiro lugar, tivemos que documentarnos. Dous foron os libros que guiaron o noso traballo: A toponimia na escola, de Xulia Márquez Balea, e Por que se chama así este sitio, de Luz Méndez. Moi aceitados na realidade dos rapaces, non? Empezamos, miraredes que está todo moi baseado no debuxo. O debuxo foi fundamental para que os nenos xa chegaran aos topónimos, non? Empezamos pola definición de toponimia como ciencia que estudia os nomes do lugar, os topónimos. Definimos toponimista como investigador ou investigadora da toponimia. Luz Méndez di que os toponimistas son como detectives privados que investigan os nomes de lugar e o seu significado. Esta definición gustoulle moitos nenos e, como vedes, a nosa toponimista non podía ser máis auténtica. Con lupa, polo de detective, supoño, e caderno de campo en man. Despois, reflexionamos sobre a tendencia que temos as persoas de nomear todos os seres e lugares que nos rodean. Sempre a través do debuxo. Logo propusemos aos nenos facer debuxos dun pequeno territorio e nomear os distintos lugares que aparecían, asignándoles nomes do seu entorno. Seguindo o libro de Luz Méndez, investigamos o significado de diferentes nomes de lugares de Galicia, coa finalidade de entender mellor os topónimos que recolleríamos logo na localidade e os taxónimos con os que íamos traballar. Elaboramos unha presentación con imaxes atractivas que resultaron motivadoras para os nenos e que lles chegase máis facilmente os conceptos de fitónimos, zoónimos, hidrónimos, orónimos, axiónimos e outros topónimos, en fin. Traballamos o concepto de topónimo escuro como un nome de lugar do que se descoñece o seu significado, por exemplo, As Baleazas, lugar onde está ubicado o colexio, que vedes aí. Soubemos da existencia de topónimos moi antigos, mesmo de orixe prerromana. Tratamos de que os nenos e nenas entendesen que a toponimia é un patrimonio que reside case exclusivamente na memoria oral dos nosos maiores e que, como a eles, catura mal o paso do tempo. Entendemos que os topónimos son un tesouro cultural, un testemunho do noso pasado, tan digno de conservación, de estudio e respeto como calquera outra obra de patrimonio material, petroglifo, castro, cruceiro, canastro. Efectuamos unha experiencia de recollida de toponimia rural nunha pequena zona da localidade, coa axuda de pais e veciños, contribuindo con o noso pequeno grao de arena a salvar do esquecemento os quizais 2 millóns de nomes da nosa terra que se van perdendo co pasamento dos nosos vellos. Tratábase de recoller dos nosos maiores a información que gardan debido a un modo de vida e de explotación da terra e do mar en total decadencia. Para efectuar esta recollida era necesario coñecer o proceso de investigación toponímica seguindo o que nos indicaban no libro A toponimia na escola de Xulia Márquez. Entón, consultar fotografías aéreas do SICA, mapas catastrais de concello e mapa topográfico nacional, identificando nos mapas a zona de actuación. Efectuar as entrevistas cos informantes de carácter itinerante. Ese desplazamento e contacto co terreo avivaba os comentarios
nos aportaban información adicional que os informantes coñecían sobre o lugar e o seu nome. De feito, no momento da recollida dos topónimos, os nosos paisanos foronnos contando diferentes historias, a dureza do traballo antano, lendas, refráns, cantigas. Por exemplo, as lendas recollidas nos barrios da Rotea e a Levada, onde os informantes nos falaron das micas da pena, das pegadas que deixou o cabalo de Santiago no outeiro dos Mouros, do ouro que brillara no bocal da pena, ou dos ladróns da capela de San Amedio e do seu castigo. Logo estaba o rexistro e localización do topónimo. Emprego de fichas para recoller a información dos topónimos e dos informantes. E logo traballamos cos topónimos recollidos, preto de 300, reflexionando sobre a gran cantidade de información que aportan, xa que neles están escritos os accidentes geográficos máis sobranceiros, a flora, a fauna, os modos de vida e de instalación no territorio. Familiarizámonos co léxico técnico usado polos toponimistas, topónimo maior, sempre con todo, claro, con topónimos do entorno, topónimo menor, Ponte da Cruz, superficial, Campo da Revuelta, lineal, Sendeiro dos Matos, xenérico específico, Península de Monte Lourido, informante, inquisador. Aplicamos a clasificación dos nomes de lugar aos topónimos da nosa localidade. Por exemplo, non? Aí, pois, antropónimos, fitónimos, zoónimos, etc. Observamos xenéricos, agrupados en campos temáticos, sempre todo con o entorno, claro. Topónimos referidos a asentamentos humanos, construcións, elementos que pola súa singularidade forman parte do patrimonio histórico da etnografía do territorio, edificacións que serven de referentes xeográfico no territorio pola súa situación illada, topónimos referidos a cursos de auga, accidentes costeiros, accidentes terrestres, elementos de orografía que definen a nosa paisaxe, topónimos vinculados coa rede viaria, e terras de cultivo, arboreo. Visitamos o Arquivo Provincial de Pontevedra co obxectivo de que os nenos se decatasen de que a investigación sobre toponimia combina o traballo de campo cos informantes e a consulta de documentación bibliográfica, mapas, cartas náuticas, catastros. Pareceume simpático lervos foi unha visita que lles encantou os nenos e as nenas. Vou-vos ler a redacción, a narración que fixeron logo contando a visita un pouco entre todos. Foi unha narración así un pouco colectiva, non? Ao mesmo tempo que vinades as imaxes. Ao chegar, recibimos unha moza chamada Violeta. Era moi agradable. Díxonos que nos explicaría todo nun momentiño, pero advertiunos que teríamos que subir unhas escaleiras. Subimos e chegamos a unha sala preciosa, toda de madeira. No centro da sala había unha mesa con 6 asentos ao redor. Sobre ela, Violeta tiñanos preparados 2 tomos do catastro do Marqués de Ensenada referidos á nosa localidade, Camos, eran moi grandes. Ela explicounos que os catastros facíanse para registrar as propiedades da xente con vistas ao pago de impostos. No catastro podemos comprobar diferentes topónimos da nosa localidade. Despois amosounos protocolos notariais no que observamos as amplias marxes, as exageradas separacións entre liñas, a letra grande e estirada. Explicounos que o facían así porque os antigos notarios cobraban por folla que escribían. Que listos, así gañaban máis. Ensinounos libros de 500 anos de antigüedade. Observamos a peculiar caligrafía, as características do papel, as marcas de auga propias de cada fabricante, que comprobamos mirando o papel o trasluz. Amosounos documentos moi antigos, concretamente o máis antigo que tiñan recollido no arquivo.
Miramos un antigo pergamiño feitos de pel de vacuno que podemos tocar para apreciar as súas características. Amosounos tamén un antigo mapa parroquial de Sanxenxo. Explicounos que no archivo tamén se recollían documentos actuais. Amosounos como exemplo uns archivos modernos que había na sala onde estábamos. Logo, levounos a recorrer o edificio e visitar as diferentes dependencias do arquivo, a sala de xuntas na que estábamos e unha pequena biblioteca anexa. As diferentes cámaras onde guardábamos os documentos e arquivos. Nestas salas podemos observar moi ben os antigos protocolos notariais. Algúns deles eran uns libracos enormes, con tomos que tremían cando llos pedían. Tiñan que collelo entre dúas persoas. Finalmente, observamos a sala de investigación onde había varias persoas traballando. Podemos así comprobar como os investigadores da toponimia, por exemplo, van aos arquivos a recoller parte da información que necesitan e que logo poderán confirmar e contrastar. Era unha sala moi bonita e con moita luz. Chamounos a atención o fermoso teito acristalado co escudo de Pontevedra. Ao saír, fixémonos unha foto na entrada do edificio, antigo Palacio de Fonseca. Foi unha visita moi interesante. Logo, tamén foi bonito traballar contos, libros que tivesen un topónimo como título, non? Por exemplo, Podes vir, ou Pouca Palla. Bueno, este, por exemplo, Podes vir, pois a parte serviunos moi ben polo significado do nome. Era un pobo moi bonito, a naturaleza, a paisaxe, un pobo moi fermoso. Por eso de aí o topónimo Podes vir. Reflexionábamos por que se chamará Podes vir, non? E logo, sin embargo, o pobo foi contaminado pola... Bueno, non vou a contar no conto, pero vamos, o significado dese nome, digamos que se foi perdendo ata que finalmente recuperouse de novo, non? Estes son os rapaces e rapazas de quinto, que foron os que levaron o peso do proxecto. O mirades aí na cartelería todas as poses que fixeron para logo facer os cartéis que levamos ao Museo do Pobo Galego, que nos gustou así darlle unha presentación un pouco original, que fóramos eles os que contaran e os que narraran a experiencia, non? Ben, esta sería a primeira parte do... E agora pasaríamos a segunda. Ese era os nomes da terra, e agora imos a ver os nomes do mar. Tarda un poquinho porque ten moita foto. Mentres vamos contando que en realidade tiñamos como Museo do Pobo Galego tiñamos un compromiso de montar unha exposición. O sea, os do museo controlaron o desenvolvemento do proxecto e logo ao final tiñamos o compromiso eso de montar unha exposición no Museo do Pobo Galego. Esa era a cartelería, pero ademais levamos todo, claro, todos os xogos que fixemos, as maquetas, etc. Ben, entón esa sería a segunda parte do proxecto. Entón, para o estudo da toponimia costeira, parecíanos de fundamental importancia coñecer un pouco o oficio dos mariñeiros. Esta foi a bibliografía consultada que nos resultou máis útil. Logo tivemos a sorte de que o pai dunha alumna, que era mariñeiro, pois deu-nos unha auténtica lección sobre o seu oficio, non? Ademais visitamos o Porto e a Alonsa de Pansó, falamos cos mariñeiros. Fixemos interesantes traballos ao respecto. Pero, evidentemente, para o desenvolvemento do noso proxecto resultou imprescindible o traballo de investigación sobre toponimia costeira que fixeron Xosé Lois Vilar e Roberto Rodríguez, non? Traballo que tamén publicaron en Raigame, sendo outorgado o primeiro premio de investigación etnográfica no 2005. Entonces, invitamos a Xosé Lois Vilar a que viñera ao cole a explicarnos cousas sobre esta investigación que serviría de base ao noso traballo. Contounos como foi o proceso de investigación, como primeiro foron arquivos e bibliotecas
a consultar libros, mapas e cartas náuticas, e logo como foron casa por casa preguntando os nomes do mar a mariñeiros, percebeiros e a caceiros. Quixo que entenderamos que os mariñeiros coñecen o mar como a palma da man e que gardan na súa mente centos de nomes cos que nomean as rochas e os distintos lugares do mar. Aprendemos que os mariñeiros poñenlle nome ás pedras segundo a forma, por exemplo, os tres pasos ou a cor, por exemplo, a cagada ou o lugar onde se atopan, como a estela de terra ou a estela de fora. Contounos que os mariñeiros teñen un método para recordar o lugar exacto axeitado para a pesca sen necesidade de utilizar GPS, as marcas, e como as marcas recordan un montón de lugares. Explicounos o procedimento empregado polos mariñeiros para marcar, a través de liñas de referencias. Ensinounos o derroteiro do mariñeiro elegante, onde el tiña anotadas centos de marcas. Este home foi quen lles proporcionou unha maior información. En definitiva, quedounos moi claro que os mariñeiros son as xentes que mellor coñecen o mar. Foi unha charla moi interesante. A raíz desta charla, subimos a un outeiro de Priegue próximo ao cole, dende o que pudemos contemplar unha panorámica excepcional do tramo de costa obxecto de estudo, que ia ser dende a Área das Canas en Nigrán ata Cabo Silleiro. A visión desta espectacular paisaxe pois foi moi motivadora para a realización do noso traballo. Logo, consultamos as fotografías aéreas resultantes deste traballo de investigación, aproveitando para estudar os conceptos de cabo, illa, península, bahía, enseada, golfo. Evidentemente, como podedes comprobar, porque estas fotos son idóneas para eso, non? Cousa que ademais logo íamos comprobar in situ, claro. Na clase de plástica elaboramos unha maqueta para fixar estes conceptos. E logo, agora vou interrumpir aquí un momentiño, porque logo chamaronnos moitísima atención os suxerentes, volvo atrás un momento, chamaronnos moitísima atención os suxerentes topónimos que observamos, así que puxémonos a debuxar sobre este tema, non? Entón penso que merece a pena que vos ensine estos debuxos. Vou interrumpir aquí un pouco. O mellor, non sei, vos non lle dades o... non sei, non vos parece. A mí é que me parecen obras de arte. Foi unha maneira moi bonita de achegarse o topónimo, non? Sí. Non, como son moitos. Aquí, parede, non? Sí, en la pestaña derecha. Ah, o condenado. O niño do Congo. O reno da Moura. A praia das Canas. O baixo do Barreiro, os tres pasos, o Cordeiro, a Cagada, a Concheira, a Punta do Caraqueto, a Pedra dos Polvos, Cagar de Vacas, Área de Vacas, a enseada dos Nove, esta é fantástica, a Redonda, o Rego da Londra, os Canóns, a enseada do Balear, a Barreira, a Espadela, o Pozo dos Cans,
Barreiro, xa está repetida, non? Chan Furado, a Negra, a Cama da Negra, o Barco da Negra, os Campos da Negra, a Ucha da Negra, a Fera da Garza, a Cetaria de Serapio, Rabudazos, Santana, os Petóns, Calase do Lobo, Praia de Patos, o Cabo das Trompas, o Reo do Coello, Caseta dos Soldados, Rapa Pandullos, Rapa Timóns, Praia de Frades, Torre do Príncipe, As Gateiras, o Baixo de Ignacio. Bueno, como vedes, ben, logo os de segundo fixeron un traballo moi bonito sobre a Ría Fofa e o seu entorno, e os de quinto investigaron sobre os naufraxios que deixaron pegadas na toponimia, localizando na bibliografía os diferentes naufraxios ocorridos na zona de estudo, consultando datos de hemeroteca, observando fotografías, comentando textos. Proporcionábamos aos alumnos o texto correspondente a cada naufraxio cunha guía de lectura que os axudase a entresacar a información de interese. E foi curiosísimo que lles gustou isto. Organizando charlas, tiñamos aí as os heróis para todo. Outra das actividades didácticas programadas foi efectuar unha saída pola costa para coñecer in situ os topónimos observados e estudados a través das fotografías aéreas. Un día percorremos e analizamos o tramo de costa que vai dende a Praia de Patos ata Montelourido e a Foz. E outro día fixemos o resto do percorrido ata Cabo Silleiro. Iniciamos o paseo achegándonos á Praia de Patos, accedendo por Portocelo e a Cansadoura. Empezamos por lembrar os conceptos dos diferentes accidentes xeográficos propios da costa que deberíamos ter presentes durante todo o percorrido: praia, cabo, illa, illote, península, enseada. Falamos da formación das praias e das mareas, falamos da recollida do argazo, analizamos a disposición dos estratos, analizamos os conceptos de macrotopónimo, illas cíes, e microtopónimo, a Pedra dos Polvos, o Rego do Castaño. Aproveitamos para recoller algas e moluscos, falamos da vida dos mariñeiros, as xentes que mellor coñecen o mar, e como nomean cada rocha, cada pedra, cada lugar da costa, os topónimos que estábamos estudando. Observamos algúns aparellos de pesca que atopamos durante o paseo. Logo fomos a Monteferro, onde divisamos unha fermosa vista sobre as estelas. Ademais observamos outros topónimos: Chan Furado, a Baixo de Barreiro, a Parede, a Meda, a Boeira. Visitamos as calas de Monteferro, como por exemplo as Ribas Blancas. Ali comimos cereixas e fixemos algunhas tonterías.
Logo estivemos na praia da Madorra e contemplamos o castro. Luís explicounos moi ben o que eran os castros, entendemos pois de onde procedía este topónimo. Seguimos a Praia América e Montelourido, rematando na Foz. E logo, continuando o noso percorrido por la costa, outro día, visitamos o faro de Cabo Silleiro, un dos 3 faros de primeiro orde de Galicia. Acompañáronos na visita 3 fareiros que nos ensinaron as instalacións do faro. Unha das cousas que máis nos gustou foi subir a óptica pola escaleira de caracol, dende onde pudemos observar o mecanismo do seu funcionamento. A óptica do faro, constituída por cristais diferentes, diópticos e catadiópticos, chamounos moitísima atención. As vistas que pudemos contemplar dende a arriba eran fermosísimas. Tivemos unha visión inusual dunha das zonas onde ocorreran algúns dos naufraxios que estábamos estudiando. Tamén pudemos contemplar o faro vello de Silleiro. Chovía e esa de volta no autobús fomos observando os distintos lugares nos que tiveran lugar naufraxios e recordando relatos ao respecto. Paramos na Xeada dos 9 e foi moi emocionante escoitar o relato da morte de 9 mariñeiros durante a Guerra Civil Española na chamada Volta dos 9, onde está o monumento a súa memoria. Mentras ocurría todo isto, pois a AMPA traballaba no proxecto a modo de actividade extraescolar. Organizouse un mural de exposición con fotografías aéreas, cartas náuticas, fotos dos naufraxios que servise para que os nenos pudesen consultalas. Fíxose unha maqueta dun tramo de costa ao obxecto de estudio. E como remate final desta parte do proxecto, efectuouse un percorrido en barco a bordo do Nauja pola baía de Bayona, acompañados por monitores da CENMA, para observar in situ os diferentes accidentes costeiros, así como as rochas, lases, baixos, betóns que estábamos estudando. Durante as travesías fixemos dúas, porque esta é a de pola tarde, que íamos nenos máis maiores e pais, pola mañá fóramos máis pequenos. Tivemos a oportunidade de achegarnos á fauna mariña mediante a observación de aves e de cetáceos, toniñas, arroaces, golfiños. Este día tivéramos unha sorte bárbara, porque os monitores de CENMA aproveitaron para ensinar aos nenos, nenas e maiores como se fan os nós, mariñeiros. Entrevistaronnos os da TUG. E, bueno, en xeral foi moi divertida, non? Visita a Pepe Carreiro, con motivo da publicación do libro infantil Os nomes do mar de Bayona Pansón, na que Mociña é a protagonista, que é unha adaptación infantil da investigación efectuada por Luís e por Roberto. Esa está, desta parte, vamos. E despois, como remate final, fixemos unha festa da toponimia, non? Entón, en primeiro lugar, pois, bueno, a festa foi todo o día, non? Pola mañá e pola tarde, e durante a mañá, a primeira hora da mañá, pois invitamos a Xulia Marqués Balea, que fixo unha fermosísima actividade, non? Primeiro, pois, invitou os nenos a pechar os ollos e a pensar nun país imaginario cheo de nomes, non? Nomes que chegaban metidos na caixa das palabras máxicas.
Cada neno collía unha palabra, a leíamos, falábamos dela, clasificábámola dunha maneira super original, a nos encantounos. Bueno, xa mirades aí que palabras con cor, pois area branca, camino branco, a cruz encarnada, betón vermello, bueno, todo. Ou coa mesma forma, que tiñan algo en común, palabras que teñen unha terminación similar, en fin, palabras festeiras, porque tiñan as 5, bailaban as 5 vocais, etc. Palabras longas, como a tomada das agreleiras, ou curtas, como cruz, non? Despois cada un elixía unha favorita, e gustou, facíamos unha posta en común, e logo a conclusión moi bonita, todas son favoritas, porque son nosas, non? E logo tamén a conclusión final, o importante que nos comprometamos a cuidar e velar para que os nomes máxicos como os nosos pais, avós e tataravós bautizaron estas terras, fontes, ríos, relatos, penas e arenais galegos sigan sempre vivos. Entón logo, eles, eu comprometo-me, máis eu tamén me comprometo. Entón logo moi ben, decíalles ela, iades recibir o diploma de garda das palabras máxicas. Entón daballes un diploma, non? Este era o diploma. Logo esta foi a actividade que fixo cos maiores, que tamén estivo moi ben. Tivemos teatro, e logo toda unha serie de xogos relacionados coa toponimia, xogos de asociación, dominós, pesca de topónimos, que logo clasificábamos. Logo os clasificábamos en monónimos, zoónimos, tal. Un tragabolas, que había que, bueno, examinades con topónimos, claro. Un enredante cos topónimos. Festa de espuma. Os xogos populares tamén, bueno, pasámoslo bárbaro. Chaves, que con Milona, claro. Logo, xa vou rematando, xa acabado o proxecto, xa non só do povo galego e todo iso, pois montamos no cole de Sabarís a exposición para ofrecerlle aos coles. Elaboramos unha unidade didáctica que está aquí recollida neste... non me sabe o nome agora. Bueno, como se chama isto? Biondo. Que está aí recollida no Biondo. Viñeron profes de distintos coles, explicábamosle como era o tema, e logo pois foi saliu na prensa e tal, e moitos coles, casi todos son aquí, do Valmiñor, de Tomiño, incluso nos chamaron algún cole de Vigo, de Chapela. Bueno, tivo moito éxito a cousa. Que, bueno, isto é, bueno, aquí mirades que están gran parte dos nomes que recollimos, xa os mirades de salir no hall de entrada, non? E a cartelería. E creo que non era nada máis. Non, creo que non. Foi por rematar a...